Ola, que tal, como están? Benvidos un día máis ao Faladoiro. Hoxe, por suposto, seguimos pendentes da tormenta política que está desatada o caso Bárcenas. O PSOE presentará unha moción de censura se o presidente Rajoy non comparece no Congreso para dar explicacións sobre este asunto. Sería a terceira moción de censura que se presenta en democracia. Entre mentres, seguimos coñecendo detalles sobre o que o ex tesoureiro do PP lle contou onte o xuíz Ruz. Por exemplo, que lle deu diñeiro negro o exministro Trillo para que pagara a defensa dos militares acusados no accidente do Jack 42, que no ano 2003 lle custou a vida a 62 militares españois. Falando de presunto financiamento irregular dos partidos políticos, hoxe tamén é noticia o caso Palau. O xuíz instructor cree que Convergencia Democrática de Cataluña recibiu 5 millóns de euros en comisións por parte de Ferrovial. Falase tamén da inminente decisión de Bruxelas sobre a devolución das axudas do tax list do sector naval. Non pinta ben a cousa, pero nós, na segunda parte do Faladoiro, imos falar do PSDG, imos falar do proceso, do panorama que se abre logo da aprobación por parte do Comité Federal do PSOE desas primarias do 7 de setembro para que a militancia diga a quen quere como secretario xeral dos socialistas galegos. Hoxe están connosco na mesa do Faladoiro o catedrático de Filosofía da Universidade de Santiago, Marcelino Agís. Que tal, Marcelino? Hola, benvido un día máis. Gracias. Acompáñanos tamén o abogado Xosé Antón López. Que tal, Xosé Antón? Benvido. E o compañeiro del Correo Gallego, Xavier Navaza, analista político. Que tal, Xavier? Benvido tamén. Bueno, pois empezamos co caso Bárcenas, por suposto. Rajoy recibiu hoxe na Moncloa os grandes empresarios españois e ali a eles lles dixo que vai seguir gobernando e que non vai ceder a ningunha chantaxe en referencia ao caso Bárcenas. Falando da moción de censura que o PSOE que vai presentar se Rajoy non comparece no Congreso, Rubalcaba recoñece que non ten votos para gañala, pero di que Rajoy está incapacitado para gobernar polas hipotecas que ten con Bárcenas. Bueno, eu xa vos pregunto directamente, despois de todo o dito sobre este asunto que é moito en esta mesa, moitísimo tamén, despois de todo publicado nestes últimos días, despois do que dixo Bárcenas, do moito que dixo Bárcenas ante o xuíz Ruz, vos a quen credes? A Bárcenas ou a Rajoy? Que ten que facer Rajoy? Está a responder ben o goberno? Que pode pasar? Fai ben o PSOE en presentar ou en anunciar esa moción de censura? Bueno, son moitas preguntas, pero imos ir por partes. A ver, Xosé Antón López, que pensa? Bueno, ti con Bárcenas ou con Rajoy? A quen crees? A Bárcenas ou a Rajoy? Pois non sei a quen creer, seguramente a ningún dos dous. Pero o que si teño, o que eu penso que o primeiro que temos que facer é un acto de pedagogía. E despois do que se leva dicindo durante todo este tempo, verdad? Decirlle aos ciudadanos, por si non o saben, supoño que sí, e a pregunta é, quen é Luís Bárcenas? Bueno, tiña un alias, el cabrón, creo, non? Quen é Luís Bárcenas? Porque claro, si escoitas esa xente parece que nadie sabe quen é Luís Bárcenas, non? Que era un señor que pasaba por ali e que se encontrou cun montón de cartas e que os levou para fora e todo eso. E esta é a pregunta que hai que contestarlle, e sobre todo penso que hai que contestarlle aos dirixentes do Partido Popular. Quen é Luís Bárcenas? Porque claro, Luís Bárcenas é unha persona que leva 20 e pico anos en Génova, non? Na sede do Partido Popular, co seu despacho, primeiro de xerente, despois de tesoreiro, é dicir, a ver, é parte do organigrama do Partido Popular, é dicir, non é unha persona que apareceu de repente ou que fixo cualquier cousa estrana, non? É dicir, é parte propia do Partido Popular, e como parte propia do Partido Popular, penso que dentro do Partido Popular tiñan que ter a suficiente memoria para saber cual era a labor que desenvolvía esta persoa, non? Contradígoche ao 100%, é dicir, eu creo que ao revés, que a xente está superinformada, é dicir, moito máis que noutras ocasións, que a xente ten tantos indicios informativos, probas máis ou menos directas ou indirectas, que o retrato está feito. A escala social, na cidadanía, xa está feito todo o retrato da situación. Eu creo que sí, a estas alturas, é dicir, non é o que podía pasar aí a mediados dos anos 90, cando entre Partido Socialista e Partido Popular chegaron a un acordo, máis ou menos, aquel que fora presidente da Comunidade Autónoma de Madrid do PSOE,
¿cómo se llamaba? Leguina. Leguina, decía, bueno, aquí los casos se tapan unos a otros y al final todo va a quedar en agua de borrajas, como efectivamente sucedeu. Os follós que había, uns con outros, tapábanse entre sí, e chegaron a un acordo. Houbo aí 2 ou 3 meses un intento de chegar a un acordo dese tipo desde Sevilla, lanzaba esa idea. Non sei se vos lembrades, cando decían de levar o asunto do SERE ao Congreso. Dicir, aí estaba, latía ou latexaba a idea de establecer un parangón entre unhas cousas e outras. Cando falaba de Luis Bárcenas, facía con certa ironía. Pero a estas alturas non, a estas alturas sabes perfectamente. O único que non fala de Bárcenas é... Parece que unha persona que a súa defensa foi pagada por Partido Popular, que por certo, 400.000 euros nunha primeira fase, verdad? E que os abogados foron pagados por Partido Popular, que hasta o mes de xaneiro cobraba, bueno, e tuvo o caso máis difícil de entender, non? A explicación que fixo a señora Cospedal con respecto ao seu despido, non? E as palabras que utilizou, non? É dicir, non, pero a mí me parece unha pregunta moi importante para que, porque o Partido Popular, eu, por exemplo, escoitei hoxe o portavoz do Senado, non? O señor Barreiro, e escoitei a Hernando, un diputado tamén do Partido Popular, verdad? Como falando do chantaxe, como falando que o Partido Socialista se estaba en complicidade, verdad? Con un delincuente e todo eso. Entón, o Partido Popular ten que saber que esta persona é unha persona do seu entramado orgánico, verdad? E unha persona de dentro que está dicindo unhas cousas que, bueno, que habrá que probar se son verdade ou non. Ora, o que non poden é decir que, bueno, que si é unha conspiración de todos os partidos ou do Partido Socialista, non. O Partido Popular ten un problema serio, con cousas moi feas, porque o de Trillo é moi feo, moi feo, e terá que resolverlo. Se non gastas ti a rodaxe de toda a película. Claro, pero entonces estamos ahora entra Marcelino tamén, que está agardando a súa quenda. Estamos de acordo, claro que sí, efectivamente, pero non digas que a xente non está informada. Esa é a gran cualidade. Moi de ironía, a gran cualidade deste momento é a información, o nivel informativo, déxame a falar, o nivel informativo da xente. Que non se fale por parte de Mariano Rajoy de Luis Bárcenas, que mesmo nin o cita. A min recórdame un pouco aquel Cristo que houbo xa no tardofranquismo, cando José María Gil Robles, lembrades vos del, non? Actuaba como, non sei se acusador, no Cristo, naquel escándalo de Reace, no que estaban varios ministros, algún exministro, e estaba Nicolás Franco, irmão de Francisco Franco, do caudillo, non? Gil Robles falaba, e el innombrable, al que no podemos citar, se encargaba de... Entonces contaba toda a película, era o irmão de Franco, ¿no? Era el innombrable. Bueno, Mariano, que parece que estamos vivindo no tardofranquismo, vamos, o sea, de pena, ¿no? En ese sentido. A ver, Marcelino, tu impresión. Bueno, a miña impresión, en primeiro lugar, é que é un tema efectivamente grave para o Partido Popular, e é un tema grave para España, non só para o Partido Popular, porque o Partido Popular está gobernando con maioría absoluta e todo facía presaxiar, agoirar, que tería, pois, bueno, 4 anos de estabilidade, de desenvolver unha serie de políticas para sacar adiante a España da crise, en fin, pero parece que se está dando xusto a situación contraria e que se cumpre aquilo de que o can fraco todos son pulgas, non? Eu, desde logo, estou moi de acordo co que comenta Xavier, no sentido de que a xente, pois, xa se fixo unha composición de lugar. Sin embargo, nós estamos noutro momento deste proceso, e é o momento da xustiza, porque, evidentemente, todos temos unha composición de lugar, pero o mismo que sucedeu co caso do Ribo, co caso Campión en Lugo, que afecta ao alcalde de Lugo, outras moitas persoas e outros moitos cargos, no que este señor pois está soltando, filtrando e vamos coñecendo. Estamos agora con Mariano Rajoy e este caso que ten un nome propio que é Luis Bárcenas. Luis Bárcenas, pois, na cadea, nestes momentos, está empezando a facer unha declaración diante do xuíz. E, curiosamente, sorprendentemente, coñecemos en tempo real as declaracións que está facendo diante do xuíz. Moi enfadado o xuíz, por certo, non? Sí, supoño que estará moi enfadado e todos os cidadáns españoles estamos bastante sorprendidos porque
como é posible filtrar, pois prácticamente en tempo real, antes de que acabe a declaración, ás veces xa se van coñecendo datos desa declaración. Bueno, é o tempo da xustiza. Entonces ti nos preguntabas a quen creemos, a Luís Bárcenas ou a Mariano Rajoy? Bueno, eu creo fundamentalmente na xustiza e, por lo tanto, creo no xuiz. No xuiz que ten unha papeleta complicada, porque ten que analizar si a corrupción que presuntamente está emporgallando a este señor, a Luís Bárcenas, en realidad era algo sistémico e estrutural do propio Partido Popular. E dentro do partido, quen eran as persoas que estaban implicadas nesto? Porque xa teño comentado en algunha ocasión aquí mesmo nesta mesa, o Partido Popular en España é o partido que ten un maior número de afiliados e nestos momentos, circunstancialmente, porque así o decidiron os cidadáns, pois é o partido que ten maior poder nos concellos, nos órganos provinciais, nas autonomías, polo tanto, é un partido que é moito partido e eu creo que debemos falar con certa propiedade e non mesturar todo, non? A honorabilidade das persoas debe quedar por diante, pero en efecto, como eu dicía ao principio, é un tema grave e eu confío en que a xustiza chegue hasta o final e que cando a xustiza de alguna forma indique, descubra, vaya tirando do fío, pois que sexa unha situación que non se volva a repetir en España, porque realmente é moi lamentable internamente e é moi lamentable a imaxen de país que estamos dando, non? Un país onde funciona a corrupción, onde calquera obra debe ir seguida pois dun 3% ou do porcentaxe que sexa para o partido gobernante, son formas realmente que degradan a democracia. Ademais de estar no momento da xustiza, pero que tamén estamos noutros, solápanse dous momentos, é o momento da ética. É dicir, hai cantidad de cousas que posiblemente non sexan ilegais, non estén fora da lei, que poderonse facer prácticas irregulares, etc., pero que non constituen delito, e ao millón ni siquiera malas prácticas administrativas, en fin, non sei, o mundo da administración é un laberinto, non? Pero está o elemento ético, non? É dicir, un pouco abrallante na situación social e económica. E logo este era un país, ou non sei se o segue sendo, pero tiña que ser un país riquísimo, con un patrimonio e uns caudales impresionantes, porque aquí parece que todo o mundo botaba a man no saco comunitario e seguimos a flote. É dicir, que se consolidaron unha serie de prácticas que efectivamente son inmorales, pero que son ilegais. Prácticas que nos empezamos a ter idea do seu calibre cando sabemos que un señor puido requisar, digámoslo así, casi 50 millóns de euros, que o mellor máis, o que se vai sabendo é que se achega os 50 millóns de euros. Cando eu referíame ás outras cousas, dicir, sobre sueldos, historias, levias, non? Sendo ministro parece ser que non pode ser, vai contra a lei, pero non sendo ministro podíanse facer esas cousas, o que pasa é que declarándoas en Facenda, non? O momento da xustiza e o momento político son distintos. Claro. E aquí hai un momento político, hoxe falábamos antes, verdad, a noticia do ministro de Exteriores xaponés que tuvo que dimitir por unha donación de 435 euros, non? Decir, e vemos en Inglaterra, en Alemania, cosas destas, e aquí... E depois eu negoume a chamarlle caso Bárcenas. Isto, eu, de verdad, escapo de chamarlle caso Bárcenas. O sea, Bárcenas era o xerente, o tesoreiro do Partido Popular, é dicir, e cando había comisións con empresas, eu penso que o xerente ou o tesoreiro do Partido Popular non ten ningún tipo de capacidade para intervir nunha donación, nunha comisión dunha empresa, porque non vai a ter a capacidade, ou sí, verdad? Para poder decidir esa concesión que se debe facer. E aquí estamos falando de empresas, xa empezan a aparecer recibís, é dicir, é un caso que de verdad que non sería mal esconder a cabeza e facer como sempre. E aparte, eu quero dicir unha cousa que me parece moi importante, porque o Partido Popular no ano 96, cando ganou as eleccións, veu con unha bandeira, que era a bandeira da transparencia, verdad? A bandeira de nosotros somos incompatibles, efectivamente, incompatibles, efectivamente, somos incompatibles ca corrupción, somos e estaba todo corrupto, xa, porque xa viña de atrás e el sabía o ademais. E despois tamén, por exemplo, o caso, según dice Crespo, que Crespo penso que foi
tamén secretario de organización do Partido Popular de Galicia. E é o que dice Crespo, non o digo eu. É dicir, está falando que, o mellor, mentras Feijóo estaba criticando, non, os coches de Touriño e as sillas, e, claro, estaba financiándose irregularmente, según o que di Pablo Crespo, non o digo eu. Queda claro. Vale. Entonces, claro, aquí, mira, aquí o que, e sobre todo, eu estou de acordo contigo nunha cousa, Marcelino, nun momento tan importante no que estamos, donde a xente está pasando tan mal, e donde o mellor a xente, que os ciudadanos hai que pedirlle esforzos importantes, é indigno os comportamentos que estamos vendo pola clase política. É indigno. Sí, por exemplo, Montoro. É dicir, con que autoridade, con que autoritas vai exixir Montoro cando veña a próxima subida, porque vai vir seguro, non? Con que autoridade ética, moral, vai exixir a xente nada? No aspecto político, que vos parece ese anuncio do PSOE de que presentará a moción de censura, ainda sabendo que non pode gañala, non? É importante. Que vos parece? Fai ben ou non? A ver, Marcelino, sí. A min, desde logo, gústame moito o esquema que foi xurdindo e que penso no que concordamos. Os tres momentos nos que se pode distinguir o caso Bárcenas ou lle chamemos como lle queiramos chamar. O momento da ética, que eu creo que debe ser previo, non? Porque un cando se dedica a vida política debe ter uns principios, non como os de Groucho Marx. Estos son mis principios e se non lle gusta non se preocupe que os cambio. Debe ter uns principios morais. Por lo tanto, debe ser o previo. Despois, o momento político e cando todo falla, polo menos o Estado de Dereito non falla e temos as instancias judiciais para depurar responsabilidades. E no que se refire ao momento político, pois eu creo que todos os elementos que os políticos e o sistema pon nas súas mans deben utilizarse. Eu, desde logo, creo que non debería facer falta chegar a unha moción de censura e que Mariano Rajoy non debería cansarse de dar explicacións. É certo que el fixo unha declaración pública na que dixo que nunca aceptara pois dádivas ou como se queira chamar ilegais. En fin, el fixo unha especie de declaración solemne, pero, malia todo, non debería cansarse en momentos pois tan delicados e de tanta alarma social como estos que estamos vivindo, de seguir falando e seguir dando a cara. Non escudarse, pois, en que a maioría absoluta que ten no Congreso ou no Senado impide que poida atender preguntas, etc. Porque, senón, efectivamente, vai forzar que se presente unha moción de censura, está previsto e é un instrumento legal, pero insisto, non deberíamos chegar aí, debería Rajoy, o seu goberno, as persoas que teñen portavocías, falar, expresar, dar a cara e non agacharse. Está enrocado e non hai maneira, encastelado, non hai maneira. Eu creo que é necesaria. A moción de censura ti a ves necesaria? É necesaria, totalmente necesaria. Que a vai perder? Bueno, pois non pasa nada. Está para falar, para que haxa debate. Pode suceder que, como pasou, e comentábamos antes de empezar aquí a moción de censura de Felipe González contra Adolfo Suárez, que, por certo, o intervinte central non foi Felipe, foi Alfonso Guerra. Acordades vos daquelas cousas de Taur del Mississippi, non sei que, tal, bueno. Eu acordo dos titulares de Cambio 16, que era un dibuixo con un Suárez esmendrellado e Felipe fresquiño de todo, pero no ring, sobre a lona, e o árbitro levantando llamado o esmendrellado, non sei, e tal, dicía, ganó Suárez, venció Felipe. É dicir, tiña apoios dabondo para sair ben daquela historia, pero saleu totalmente magullado. Creo que fora en maio do 80, na primavera do 80, en agosto estivo aquí uns días e en decembro xa non era presidente do goberno. Neste caso hai un elemento distinto. Claro, aquí é distinta a situación. Quero dicir que a moción de censura vale para iso, que a perde, vale. O problema é que o PSOE está en moi baixa forma. Non hai... Daquela o PSOE tiña dúas figuras. O propio Felipe e Alfonso Guerra. Agora estamos noutra situación. O Partido Socialista está un pouquiño de capa caída, é dicir, o propio Rubalcaba non é quen.
manter antorcha aí, vamos, non ten. A ver, Xos Antón, a moción de censura sí, non, Sí, a ver, Rubalcaba sí, non... A moción de censura, eu penso que, a ver, o Partido Socialista plantexaballe unha cousa a Mariano Rajoy, non, o presidente do goberno, que dende a legitimidade que ten o Partido Popular de ganar unhas eleccións con unha maioría tan ampla, pois, e na situación na que está o país, e seguramente non sendo conveniente pois unhas eleccións, non? Pois que elixiran outro candidato e nombraran outro presidente ou presidenta do goberno, non? Era unha opción que tiñan, non? Neste caso, a ver, a figura da moción de censura é sempre unha figura constructiva no noso ordenamento xurídico, para facer unha alternativa de goberno con un candidato e con un programa. O que pasa é que estamos vendo que é unha figura que se quere utilizar para que o presidente comparezca no Parlamento a dar explicacións. É dicir, claro, que decía o Marcelino, non? Que un presidente do goberno nesta situación e ante un problema serio que ten, que non poden, e que eu penso que o Partido Popular o peor que pode facer é botar balóns foras, é dicir, isto non foi o Partido Socialista nin foi ninguén, é dicir, foron eles mesmos, entre eles mesmos teñen un problema. Entonces, o que non pode botar é balóns foras e o que ten que facer o presidente do goberno é acudir ao Parlamento e dar 1000 explicacións e repetir as explicacións e volver a dar explicacións e dar a cara, é dicir, non pode esconderse. Entonces, bueno, pois a moción de censura, pois se el non quere aceptar ese reto, verdad, de ir ao Parlamento e de expoñer así ali os seus plantexamentos, pero claro, uns plantexamentos que sellan coherentes e reais, non dicir, non, eu non sei nada, eso tampouco vai a valer para nada. Se non fai eso, pois terá que haber unha moción de censura. E se é certo que o Partido Socialista, bueno, pois as enquisas están aí, non vou ser eu quen diga o contrario, está, pois, evidentemente, nunha baixa forma, e o Partido Socialista, baixo o meu punto de vista, ten necesariamente que facer unha transición importante e unha renovación en personas e incluso en parte do seu discurso. Eso podemos deixar para a segunda parte do programa, cando falemos das primarias do PSDG, pero nesto tamén hoxe estades bastante de acordo, teño que dicilo, agardaba máis discrepancias, pero vexo que non, estamos todos un pouco na mesma liña, non? Que as evidencias son moi claras. A ver, a veces cando escoitas algunha persona e, bueno, cada un ten que facer o seu papel, pero eu penso que hai xente que está desenfocando a situación. Por exemplo, as declaracións que fixo que foi portavoz, non, do Partido Popular, que comparaba, pois, falaba de Miguel Ángel Blanco con totalmente... González Pons, non? González Pons, bueno, era xusto o día, non? Era o día no que se lembraba Miguel Ángel Blanco. É que non ten nada que ver unha cousa con outra. É dicir, eu penso que teñen que enfocar un problema real que teñen dentro do seu propio partido. E con dirixentes, porque son, por exemplo, o caso de Vidal Quadras, as declaracións que fixo, non, con respecto, bueno, Vidal Quadras non deixa de ser o vicepresidente do Parlamento Europeo, é dicir, o propio Esperanza Aguirre e tal, claro, están falando de temas que, eso que evidencia pois unha confrontación, penso eu, non, interna, e que está aí, que non poden mirar para outro lado, non poden botarlle a culpa, non poden decir que Rubalcaba e Bárcenas están pactando, verdad, en Soto del Moro. Pero nesas tesituras está tamén o Partido Socialista, tanto o PP como o Partido Socialista. Están os dous grandes partidos deste país empeñados en creer que isto soluciona os fines de semana con frases estereotipadas, redondas, con matices históricos, que dan bo titular, etc. E permanentemente están sacando este tipo de cousas, e están facendo da mesma maneira. Este tipo de actuación política era moi do Partido Popular nos inicios, cando eles empezaban a utilizar aquela palabra que non existía, o palabro de argumentario, que saía de Madrid e distribuíase por todas as comunidades e tal, era o argumentario oficial, e sobre el canalizaban as informacións e os titulares todos os demais, vamos. Era todo feito de laboratorio, e están nesa fase, están todos facendo frases de laboratorio, permanentemente, e o país está noutra onda. Aparte, o sistema tal e como está concebido, penso que está totalmente esgotado, e eu penso, ademais, unha impresión personal que teño, que os partidos políticos ou entenden que están ante un cambio social importante e que eles mesmos teñen que transformarse, e pois con unha cousa, repito,
que está caendo, que as exigencias que se están poñendo a pequenos empresarios e os ciudadanos cos recortes que se están facendo, claro, o tema da corrupción ten que ser tolerancia cero. No Partido Socialista, en Convergencia e Unión, no PNV, no Bloque ou no Partido Popular, en cualquier partido. A tolerancia ten que ser cero. E iso está demandando os ciudadanos, porque pois porque son os que teñen e fallan pois 2 días ou 3 para pagar o IBI, verdad? E hai que pagar o IBI, e claro, e cando unha persona se pon diante a pagar o IBI, eu para que vou pagar o IBI ou o IVA ou para pagar outro tipo de impostos, non? Entonces, claro, non se lle pode pedir aos ciudadanos, verdad, unhas cargas importantes e que se sacrifiquen e despois ver que, bueno, que se son meus, pois, a ver como escapo, a ver como fafo, e se son os demais, a degüello contra eles. Non, contra a corrupción ten que haber unha tolerancia cero. A ver, sobre a confrontación interna no PP, sobre esta última cuestión da tolerancia cero contra a corrupción, a ver, Marcelino. Si, quixera engadir un aspecto máis sobre a moción de censura, porque, efectivamente, decía Xosé Antón que é un instrumento que non está pensado para que compareza un presidente do goberno a dar explicacións, está pensado para presentar unha alternativa de goberno, un programa, etc. E neste sentido, insisto, desearía que houbera outras fórmulas para dar explicacións e para responder á intranquilidade e a alarma social que creou e creará aínda este caso. A moción de censura é completamente inoportuna porque o país ten outros problemas, ven arrastrando outros problemas e debería estar centrado o seu goberno en resolverlos. Por lo tanto, é inoportuna e nin vai a promover un programa de goberno con un candidato novo que ilusione pola situación que xa falamos do PSOE, nin vai a desgastar máis a Mariano Rajoy, o presidente do goberno, do que xa está gastado, porque leva toda unha legislatura ou parte dela afrontando a xestión económica dunha crisis que, como sucedeu noutros países europeos, desgastou os seus gobernantes e desgastou tamén a Rajoy. Hai unha necesidade casi catártica, non? De decir, a xente está moi queimadiña, non? Cando digo a xente, falo de imensa maioría dos homens e mulleres deste país. Hai unha necesidade, aquí ten que haber algo, non? Ainda que só se por razóns terapéuticas, vamos, para desaneamento do sistema, non? Non se pode seguir así desta maneira, non? O que sucede é que non sei se iso se logrará precisamente... As mocións de censura, por outro lado, as tres que houve en Madrid, porque depois houve algunha máis, a primeira moción de censura foi aquela de Suárez no 80, logo a de Hernández Mancha, e a última sería... Váyase, señor González. Váyase, señor González e tal, sempre foron para perderse. A primeira que ganou foi aquí, a de Santiago, non? Contra Albor, de Laxe contra Albor. Candidato, programa, etc. Sí, hai que presentala, pero ás veces é necesario, decir... Temos que ir a publicidade, pero dicía Marcelino, a alarma social que aínda vai crear este caso, porque que Bárcenas entregoulle moita documentación ao xuiz, non? Varias carpetas, un pendrive, é dicir, fomos coñecendo, como dicía Marcelino, vía filtracións, vía Twitter, o que iba apuntando nesa declaración de 5 horas, o que dixo antes, o que lle dixo a Pedro J, en fin, unha morea de cousas, pero que aínda poden sair moitas cousas máis, non? O bordo de fondo interno do Partido Popular. A mí, eu xa empezo a oílo, fortísimo, ademais. Hai un temporal aí abaixo increíble. Dentro do Partido Popular. E aí quen se posiciona para estar ben situado? Aí é cando se fala de estabilidade, sí, estabilidade. Creer a un delincuente ou non, pero como? Hai uns anos, hai uns aniños, precisamente na época de Aznar, cando xa Aznar ganaba as europeas do 93, perdía as outras, pero xa estaba encarrilado, e votaban man de outros dous presuntos delincuentes que logo foron delincuentes, non? É dicir, Amedo, por exemplo. Ou aquel ex-socialista que estivera vinculado aos Cristos do Gal, da Morenea, non? E tal. É dicir, tiraban deles, daquela podíase tirar dun presunto delincuente, hoxe non. É que as hemerotecas... Se vierten unha na cabeza, bueno, como vedes. As hemerotecas son terribles, non? A ver, Marcelino, non sei que... De feito, moi brevemente todos, Ansón, non? Dixo que realmente era un golpe de estado mediático, é dicir, que hubo un compromiso entre determinados xornais
y decidiron que Felipe González tiña que marchar. É dicir, Bueno, o sea, eso dixo Ansón, Bueno, o sea, que non e algo así pode pasar hoxe en día no 2013. Eu penso que estamos noutras circunstancias. Están neso, sí. E despois a min hai unha cousa que realmente me Moi preocupa breve. moitísimo, non, que porque sempre falan da marca España, non? A marca España, bueno, a marca España, non sei se collemos os xornais de todo o mundo, claro, ninguén entende como o primeiro ministro español, bueno, neste caso o presidente do goberno, non presentou xa a súa dimisión, é dicir, porque en cualquier país e despois a xustiza pois xa diría se é ou non é certo, pero en cualquier país con un escándalo deste tipo habría tomado decisións políticas. Sí, por razóns éticas, non? É dicir... A ver, Marcelino. Só iba a engadir que a min o que me sorprende é que non xurdan máis voces discordantes no Partido Popular, porque escoitamos a Esperanza Aguirre, que ela de alguna forma interpreta a partitura sempre pola súa conta, e me sorprende que non haxa máis voces, porque realmente é un tema de partido bastante serio, non? E, bueno, seguramente hai mar de fondo, pero desde logo non trascende tanto como trascendeu na prensa primeiro e agora nas declaracións xudiciais toda a información que foi soltando dunha forma moi ben calculada Luís Bárcenas, por exemplo. Bueno, pois de Luís Bárcenas seguiremos falando seguramente. A pena é que non aceptara o tema este de Gallardón, non? Podíamos seguir así facía un favor, non? A xustiza. Podíamos seguir por aí, pero ímos facer unha pausa para a publicidade sobre o tema Bárcenas, o caso Bárcenas, escándalo Bárcenas, como queiras chamar de Xos Antón, ou, bueno, deixámoslo aí, non me deas ideas. Falaremos mañá a volta da publicidade, imos falar tamén de como están as cousas no PSDG, logo de que, bueno, pues se fixera oficial que efectivamente haberá primarias o 7 de setembro para elixir, para que a militancia diga quen quere como secretario xeral, primarias que o partido en Madrid considera non vinculantes, pero que en Galicia se ven como un triunfo, é como un triunfo de Pachi Vázquez. Bueno, logo me contades a vosa impresión. Pequeno descanso, volvemos de contado.